Bos días a todos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda diste espazo da madrugada correspóndelle a un amigo co que me honro formar parte como patróns no padroado da Fundación Lloso de Balbuxán, así como membros do grupo cultural Nós, a xente do redor. Carlos Xavier Ares Pérez, ademais de ser un prestixioso escritor, gran potenciador da lingua galega e un grande no estudo da etnografía da nosa terra, das nosas costumes, tradicións, así como da nosa historia. Hoxe, Carlos, no número 20 da nosa revista, nos fala dun tema moi sensible particularmente para os veciños das terras baixas do meu concello, pois aínda despois de máis de medio século, o drama do asolagamento das súas casas na aldea máis fértil do pobo segue vivo, entre os descendentes de aqueles veciños que, empurrados polas armas das forzas da orde pública, tiveron que deixar todo. Pois ben, hoxe vos lerei uns parágrafos do interesante artigo que Carlos regálanos sobre este delicado tema. Patrimonio asolagado no oriente ourensán. A Veiga, Viana do Bolo, Campobecerros e Vilariño de Conxo. Escribiu Rosalía aquelo de vendéronlle os bois, vendéronlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama, no seu poema Pra Habana, no que daba conta do sentimento de baleiro que a emigración deixaba nas almas e nos corazóns. Falaba de partidas forzosas, de xente que tiña que deixalo todo na busca de traballo e esperanzas de vida. Arredor dun século despois da publicación daqueles cantares galegos, foi a chegada do que deron en chamar progreso, a que fixo que de novo moitas das nosas xentes tiveran que verse desterradas dos seus lugares. Desta volta, as súas aldeas habían de ser devoradas polas augas que, almacenadas nunha presa, formaban algúns dos encoros que pouco a pouco foron sementando pena e borrando memorias en moitos dos lugares da nosa xeografía. Así sucedeu na aldea de Alberguería, no concello da Veiga, que quedou baixo as augas do encoro de Prada, en Santa Marta, San Román e o volado de Viana do Bolo, cubertas polo encoro do Bao, en Veigas de Camiña, que en terras de Vilariño de Conxo afundiu baixo o encoro das Portas o coñecido como Mar Interior de Ourense. E tamén na lama de Campobecerros, cuberta polo mesmo encoro que a anterior. Son aldeas que permanecen nas memorias dos que nelas viviron e tamén dos que alí tiveron os seus artergos, fugares que seguen formando parte da comunidade e que nunca serán esquecidos. Quedará por sempre un alto sentimento de arraigo e unha maior nostalgia, propiciando polas emocións que sentiron os que viron desaparecer as aldeas sen deixar rastro material, como estas por unhas augas que calaron o murmurio do río, que enmudeceron o son das muiñeiras bailadas en verbenas, alumeadas con candís de carburo e que, en definitiva, pasaron a negro, unha vida de cor. Un desacougo eterno por ter que deixar o fogar por decreto, por abandonar a horta e as escaleiras daquel primeiro bico,
a tumba do avó, son de campá a beira do río, o pé da montaña, o aí do val, o arrecendo da néboa que calaba os corpos nas frías noites quecidas con lume. Queridos amigos, continuade ca lectura deste artigo que relata fielmente, con moita sensibilidade, o noso compañeiro Carlos Xavier. Grazas, Carlos.